Ribeira impulsa 2 cursos para promover o uso do galego, desenvolverá unha formación de iniciación no idioma que comeza o día 29 e outra centrada na obtención do celga. O Servizo de Normalización Lingüística de Ribeira contará un ano máis con actividades para incentivar o uso do galego. O Centro Cultural Lustres Rivas seguirá sendo o centro neurálxico e nel impartiránse as 2 formacións pensadas para este ano. Unha delas é innovadora, xa que é a primeira vez que se oferta no concello. Temos 20 horas de formación para persoas que se achegan por primeira vez ao galego. É moi importante, quen non sabe galego, 20 horas de formación para quen non sabe galego. Comezamos estas 20 horas o vindeiro luns, que é o día 29 de setembro, e xa rematamos a fin de mes. Imos ter clases os luns pola mañá de 10 a 12 e os xoves pola mañá, tamén, das 10 da mañá, ata rematar esas 20 horas lectivas. Recórdolles ás persoas que se queiran inscribir que pasen ali ao Centro Cultural Lustres Rivas, Candamín, e xa facemos ali a inscripción, e a Xunta de Galicia, porque isto é colaboración, Xunta de Galicia, lles entregará un diploma de 20 horas de formación. E fai un chamamento a xente interesada, xa que as inscripcións pechan o propio día 29. O segundo curso que desenvolverá a normalización lingüística do municipio é xa tradicional, para apoiar as persoas que queren obter o certificado celga. Comezamos no martes, no Centro Cultural Lustres Rivas, martes e día 30 de setembro, de 7 a 9 da tarde, sempre son martes e xoves de 7 a 9, ata que sexa o exame celga. Todas as persoas que teñan interese en preparar o certificado de lingua galega da Xunta de Galicia, que veñan ao Centro Cultural Lustres Rivas este martes que ven, martes día 30, e xa ali iniciamos as clases. Xa tamén, como xa é algo tradicional, non insisto, temos unha aula única onde facemos a formación desde Celga 2 ata Celga 4, intentando en todo momento axustar os exercicios, a capacitación ao nivel das persoas que ali se presenten. Nivel que será valorado o primeiro día cunha proba para todas as persoas que asistan. O alcalde ribeirense, Luís Pérez Barral, apuntou que o Concello segue a traballar para fomentar o uso do galego entre a poboación. Con estes 2 cursos, dentro do Concello de Ribeira, seguimos promovendo o noso idioma, a lingua galega, e non só facer actividades culturais, deportivas ou lúdicas na nosa lingua, senón tamén capacitar que a poboación entenda e tamén poida animarse a falar a lingua galega en calquera momento, en calquera circunstancia, non? Sabemos que hai moitas persoas no noso concello que non coñecen a lingua galega e, por tanto, temos tamén que dar ferramentas para coñecer o noso idioma. Anima que a poboación se inscriba para comezar a falar galego. Estas 2 actividades formativas veñen a sumarse a outras que facemos dentro de diferentes departamentos, non? Ben sexa cultura, deportes ou calquera outro, para que a poboación de Ribeira coñeza a noso idioma e tamén, evidentemente, como administración pública, temos un compromiso claro ineludible, non? Por parte tamén da legislación vixente, que é promover o uso da lingua galega en todos os ámbitos, en todas as actividades que facemos. Para inscribirse a calquera das 2 formacións é preciso achegarse ao Departamento de Normalización Lingüística situado no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira.